Cazás, son investigadora predoutoral no Centro de Investigación Mariña e estou asociada ao grupo XM3 Análisis de Concas Sedimentarias. Actualmente atópome cursando o meu segundo ano de tesis e a miña investigación céntrase na identificación de polen fósil de testigos de sedimentos recuperados da ría de Vigo. Así, intento inferir os paleoambientes e o tipo de vexetación que ocupaba a nosa ría desde o último máximo glaciar. O Premio Marizar foi para min unha oportunidade de achegarme a unha figura inspiradora, como foi esta cartógrafa do fondo oceánico, e que non só considero que foi unha referente, senón tamén unha adiantada ao seu tempo. A maiores, o premio permitiume transmitir os meus aportes científicos con naturalidade a un público máis amplo. No meu caso, tuve a oportunidade e a sorte de coñecer a miña referentísima, que foi, Marisa Castro, unha persoa que non só foi a miña docente, sino foi tamén un exemplo de vida. As persoas, as mulleres que veñen, as xeracións futuras, diríalles que non é imposible, que as persoas que facemos ciencia somos mulleres, rapazas normales, que cada vez somos máis, que cada vez hai máis portas abertas e temos a oportunidade de estar aquí para abrir máis, que non se poñan cadeas a elas mesmas.